Bueno, ¿qué tal jazz para ti? Pois genial, acabo de chegar e estou vendo toda a cantidade de obras que hai por aquí, cousas increíbles, e no medio delas está a versión en miniatura das conexións, entonces estamos flipando. Bueno, realmente foi unos días importantes donde estiveron todas as dúas series das túas obras Sí. aí en miniatura, pero bueno, co Bueno, tamaño de que as outras podense ver en grande en Lugo. Aquí estábamos buscando visibilidade e a pesar do tamaño é impresionante a cantidad de xente que se interesou na túa obra, que o que pretendíamos era eso, darvos visibilidade a todas as que estiveron antes, as que estades hoxe neste momento expoñendo, recordar, nos 4 museos da rede e aparte tamén na bella cárcere de Sarria, no Concello de Sarria, donde tamén está Nosotras en Rede. Por aquí pasaron, pois, bueno, críticas, comisarias, directoras de museos, coleccionistas, ao longo de todos estes días, moita xente interesada, facendo preguntas tamén pola túa obra. Decíamos que hoxe estarías ti e tamén aquí. Xa sei que non che gusta falar, e menos que che gravemos o vídeo, pero creo que era unha forma. De feito, a primeira imaxe que che fixemos foi ca propia directora da feira, con Conse Miramis, a quen lle agradecemos tanto o apoio, non, de visibilizar as mulleres, esta importante aposta tamén pola creatividade femenina dende a feira, dende Jazz Madrid, que é importante, xa se pode ver tamén nas estadísticas, máis alá do que son as obras das mulleres que están expostas, que tamén é moi importante a estadística que aposte por este proxecto de visibilización, non? E, bueno, Conexións está tamén a outra serie, falanos dela, non? de Non son ninguén. De Non son ninguén, porque hoxe aquí estás demostrando que faz alusión a que esa obra que te representaba tamén a ti de forma tamén persoal, si que eres, e vaya que si eres, non? Que non? A culpable de Non son ninguén está aquí tamén. Efectivamente, reinterpretando a guía postal de Maruja Mayo, surxe Non son ninguén, ese postaleando tamén en Sí. vídeo, e ese Non son ninguén en esa serie de fotos que poden verse neste momento na bella cárcere de Sarria. Que son ninguén? Non son ninguén é, bueno, unha crítica á invisibilidade da muller, xa non só no mundo da arte, pero porque podes estender a calquer ámbito, pero sí que, bueno, concreto no mundo da arte, porque era a forma, bueno, está basado a través dun documental que se chama La Sin Sombrero, no que se expresaba pois como todas esas mulleres foran ninguneadas pola xeración do 27, grandes mulleres, grandes artistas, grandes escritoras, e que, bueno, e que por fin están salindo de novo a luz cando antes non podían. Bueno, e a través desas fotos eu quixen facer esa reinterpretación da obra de Mayo, sí que a mesma liña estética que aquela primeira videocreación coa que participara tamén, bueno, xa choveu desa primeira peza. E, bueno, é un intento de que se vexa que, aínda que se nos invisibiliza, aí estamos, pasiño a pasiño. A mí me gustaría facer tamén un recordo de que precisamente do que se trata dende a Deputación Provincial a través da rede museística. O que pretendemos é pensar que eu son máis se me xunto a ti, ti és máis se te xuntas a elas somos máis se nos xuntamos con nosotras, nosotras somos máis se nos xuntamos con nosotros, con nosoutres, e xuntos xeneramos unha rede que grande gracias ao potencial da creatividade, a nosa comunidade, unha provincia maravillosa pola súa riqueza patrimonial, humana, física, en todos os sentidos. Estar nunha feira de arte emerxente, porque a nosa provincia tamén que ten que emerxer, ten que rexurdir, ten que poñer en valor todo o potencial que ten, e creo que é unha boa aposta polo gran potencial das súas artistas, representando precisamente neste momento con Carmen Porteiro a través de esas dúas series. A Diputación trata de que, dende a rede, demostrar que somos institucións públicas, que temos que traballar con e dar paso a con. De feito, este está sendo atendido non só pola xerente da rede de museos, sino por esas mulleres artistas as que lles estamos dando visibilidade dentro e fora das institucións, porque as institucións son de todas e de todos, con todas e todos, para todas e todos. E invitarvos a que os que estedes por Madrid todavía tedes hoxe pola tarde e mañá para coñecer a feira, para vir a ver todo o que está pasando aquí, e os que estedes en Madrid,
ou en calquera outra parte vexades este vídeo, invitarvos a que os 365 días de ano estamos traballando en pro da igualdade nos 4 museos da rede museística: San Paio de Narla, Pazo de Tor, Museo Provincial do Mar e Museo Provincial de Lugo.